Que lle pediu a filla vostede para o día, que espero que tarde moito que abandone vostede este mundo terrenal, que lle pediu a filla? Pediñe que me metese a tablet na caixa, por si acaso me necesito alá. Pero que lle poña cargada, que vaya con ben de batería. Con batería, claro, ou cargador de batería, a ver se lá hai onde cargar. Mal será. Bueno, pois axiña imos a coñecer a Carme, que vai aí camiño dos 90 anos e, dende logo, é unha auténtica aboa tecnolóxica. Dalle o teléfono móvil mellor que calquera de nós, é verdad que sí. Ten ata reloxo digital, era ten tablet, sabe funcionar con todo tipo de tecnoloxía, así que axiña imos coñecela. É verdade que agora parece que todo está tan tecnolóxico, que todos temos que saber funcionar con iso, que plantéxasenos preguntas, como, por exemplo, Yaiza, non sei se tanta tecnoloxía está abrindo unha fenda entre os máis novos e a xente máis maior. Vémolo ben cando imos ao banco. Xa hai moitas entidades que directamente non expiden esa cartilla mítica onde víamos os movementos e podíamos sacar cartos con ela. E despois hai moitos servizos que se suprimiron das propias ventas e temos directamente que pelexarnos se sabemos co caixeiro para facelas. Outro exemplo, por exemplo, os códigos QR nos restaurantes. Cantas veces chegamos, temos a nosa mesa con o noso código QR e a carta física non aparece a menos que a pidamos. E outro exemplo tamén que se nos veu á cabeza foi que agora xa hai moitas tendas que teñen directamente pois estas caixas de autocobro, que xa vas tú tamén, tes o teu ordenador, pasas tú a prenda, pagas, por suposto, con tarxeta e todo ese proceso está informatizado e telo que facer ti só. Estes son só algúns dos exemplos cos que temos que enfrontarnos diariamente e saber utilizar a tecnoloxía. Pero mirade por aquí, porque isto que teño aquí é unha tarxeta de embarque física da compañía aérea Ryanair. Ben, pois vou facer así, porque é que a partir do 12 de novembro isto non vai servir de absolutamente nada. Vamos ter que ir ca nosa aplicación móvil, ca tarxeta de embarque en digital. Estas tarxetas de embarque física non van ter ningún tipo de validez. Cando? A partir do 12 de novembro deste mesmo ano, Pero xa, agora mesmo. En un mes? En nada, E isto, ala, pa basoira. Este é o gran problema, non? Porque a veces non é que nos custe ou que vos custe aos máis maiores adaptarvos a estes cambios e metervos no mundo digital. A veces é que vai todo tan rápido que ata os máis novos tamén nos custa. De verdade que sí, obviamente todos podemos facelo, pero a cousa vai moi rápido. Este é un exemplo, non? Que Ryanair, esta compañía, xa non vai querer billetes en papel, só no móvil ou nunha tablet en digital. Hoxe vamos a preguntar a Félix, que é un abogado experto en consumo, se isto se pode facer. E sí, señoras e señores, a compañía ten todo o dereito do mundo a facelo, toca adaptarse. Non sei se sabe que Ryanair vai obligar a viaxar cunha tarxeta de embarque digital, non en papel. Que lle parece isto? Un atraso. Fatal, que hai moita xente que non pode. O non exixir unha obligación ás compañías de que podan ser en papel ou en todos os formatos, a política de compañía vai ser esta, ten toda a cobertura. O teléfono, cando eu nacín, non había estas cousas. Te quieren obligar a entrar en internet y con los ordenadores y otra cosa, y no se dan cuenta que hay gente, yo por ejemplo, que tengo ahora 75 años, me cuesta. O que sí que vamos a ter dereito a que non lo impriman ali no mostrador, pero sempre que houbéramos feito o check-in antes online. No primeiro lugar é que comparen. Cando deciden contratar un determinado servicio cunha determinada empresa, que non se fíen só do prezo, que se fíen das opcións e dos dereitos que lle ofrecen. Paréceme que non debe ser así. O sea que hai que darlle á xente as facilidades para todo. Y menos mal que recurres a hijos y amigos, metes la pata enseguida. Cada día aumentan máis as reclamacións neste aspecto, sobre todo na banca. Ter que facer as xestións todas a través da aplicación móvil, tes que horarios moi concretos para facer unha xestión presencial, e por así, o que nos presentaban como unha liberdade, converteuse en todo o contrario, en unha cárcere. E se lle obrigan, por exemplo, no banco a facer todo a través da aplicación do teléfono, podería facelo? Cambiaba de banco. Hai moitísima fenda digital. É certo que cada vez hai máis programas de digitalización das persoas maiores ou con menos capacidades, pero ainda así é moi difícil poñerlle coto, sobre todo se as empresas non colaboran.
É discriminatorio, pensa vostede, este tipo de decisións? Sí, pensando que hoxe hai moitísima xente maior que necesita algo, que lle expliquen, que lle digan a dónde darlle. Creo que se podía convivir con las dos opciones a la vez. Una, seguir como con esas cosas para la gente mayor, y otra, para la juventud o para toda esa gente que empiece con todas estas novedades. Por un lado, bien, que progrese, que avance el país y todo lo que quieras, bien, pero también tienen que darse cuenta de que hay mucha gente mayor que no puede estar al día en eso.